Vai calor e hai moitas gañas dun bo chapuzón. As piscinas municipais exteriores de Chantada teñen prevista a apertura para o luns 25 de xuño ao rematar o proceso de posta a punto destes días. Xa levamos uns meses traballando, o tempo non nos axudou moito porque, bueno, uns días chove, outros fai sol, entón retrasáronsenos un pouco as obras, pero, bueno, por fin xa está listo para o luns poder abrir. Bueno, os que fixemos as obras que levamos a cabo na piscina este ano pois foron importantes, porque, bueno, todos sabemos que este terreo onde están ubicadas é un terreo húmedo que sempre se nos inunda pois cando hai riadas. Entón, bueno, eso co paso dos anos o terreo vai cedendo. Entón, as obras que acometemos este ano pois é reformar todo o perímetro da piscina grande, pois puñémolo en vez de congresite pois con pedra serrada. Entón, eso vai nos permitir que a piscina quede anivelada e que depure perfectamente, que estes anos, bueno, pois había que facelo manual, estar metendo auga manualmente, entón, bueno, máis pendente dela. Isto garantízanos que o sistema de depuración funcione perfectamente. Xunto con iso, aproveitamos tamén pois para facer pequeniñas reformas en canto a cambiar pois todas as rejillas perimetrais, todas as tapas de plástico de chorreo, tamén reposición de gresites pois na piscina pequena, e o máis importante, pois que a seguridade de todos os bañistas pois é que puñamos un novo sistema de cloración, tanto na piscina interior como na piscina exterior. Dende o Concello piden coidado e respecto por esta infraestrutura que é usada por dúcias de bañistas cada día do verán e estarán vixiantes ante actos vandálicos e desperfectos que non é a primeira vez que se rexistran por estas datas. Chamar a responsabilidade que, bueno, o único que fan é se nos botan pois cousas na piscina, como pasaron estes anos, que vamos a estar vigilantes, porque a verdade é que levamos sufrindo, bueno, non só na piscina, senón actos vandálicos por nas xardineiras, nos árboles e todo, chamar un pouco a responsabilidade, porque ao final estamos nos perxudicando a nós mesmos. Vamos abrir en principio ata agosto, se o tempo nos acompaña, pois ampliarémolo tamén hasta mediados de setembro. Contamos cunha subvención da Xunta para a contratación pois dun socorrista, esos vai nos facer tamén que este moito máis vixiada e unha mellor atención para os bañistas. Bueno, decir tamén que vai ser como o ano pasado, os meses de xuño e xullo abriremos ás 11:30 da mañán ata as 9, e o mes de agosto e incluso setembro de 11:30 a 8:30 da tarde. Nada máis, bueno, eso completámoslo tamén, pois que a Brigada de Parques e Xardíns, pois que nos adecentaron pois o terreo céspede que está en óptimas condicións para, bueno, para pasar o que non se queira bañar ou que poda disfrutar destas zonas verdes, e tamén pois a compra de mobiliario como son a adquisición de novas sombrillas que verdadeiramente nos facían falta, que estaban moi deterioradas.